Bueno, Secho, primeiro de nada creo que tes unha mensaxe para o Obradoiro despois do seu ascenso. Bueno, nada, felicitalos, sabemos todo o traballo que hai detrás de un ascenso e, bueno, felicitar a todos, a xogadores, corpo técnico, club, afición, cidade, creo que é moi importante para todos e que, bueno, que estos días son días de disfrutar ao máximo, de felicitalos e de encarar un novo proxecto para o seguinte ano na Liga CB. Bueno, de forma especial tamén ao seu adestrador, que tuve a oportunidade de coñecelo este ano e bueno, e xa era coñecedor da súa valía e creo que son, ¿no?, 4 ascensos, 3 deles aquí en Galicia e, bueno, como digo, moi contentos todos por eles e disfrutalo ao máximo porque isto é o bonito do deporte. Pasando Compos, última xornada de Liga, como chega o equipo e se hai algunha baixa, ademais da sanción de Crespo? Sí, temos a Crespo por sanción, seguimos en proceso de recuperación con Ricky e con Zuba e, bueno, esa lesión de larga duración de Baña, esos son os 4 que non poderán estar mañá. Bueno, a partir de aí o equipo chega, bueno, concienciado do que toca facer mañán, que é sacar o noso partido e logo esperar a ver que pasa, pero nós temos que estar moi centrados durante os 90 minutos e o desconto en gañar o noso partido, non? A Liga termínase mañán e termínase co último partido e nós temos que confiar en que sacando o noso partido pode haber probabilidades, nunca se sabe, repito, o equipo que chega centrado e concentrado no que ten que facer para ganar mañán en Viveiro. Esta semana como se traballa con ese carga mental de chegar a unha última xornada na que dous equipos se xogan o ascenso? Bueno, eu creo que nós estamos adaptados a esa exigencia de ter que ganar, de ter que sacalos e nada, se traballa de igual maneira, sin exceso de información, con información clave, visualizando o partido que temos que xogar, cales son os puntos claves onde temos que prestar atención e sobre todo sabendo que nos temos que deixar todo, nos temos que deixar a alma para gañar o partido porque ademais é a nosa obligación e como hai probabilidades, menos que eles, pero temos probabilidades, temos que exprimilas ao máximo e a partir de aí veremos que pasa. Donde poden estar as claves do partido ali en Cantarrana? Bueno, hai que adaptarse un pouco a Viveiro, que é un equipo con unha moi boa organización defensiva, un equipo que traballa ben xogo directo, que traballa ben todo tipo de reinicios, todo tipo de ABP e sobre todo, pues, que o equipo, bueno, sepa que ten que atacar moi organizado, pero que temos que ter pegada e que temos que ter situacións de gol e que temos que buscar o partido con tranquilidade, sin prisa, pero sin pausa, desde o minuto 1 hasta o final do partido. E entendo que tamén é un partido máis alá do que pase noutros campos para coller boas sensacións por, se acaso non se xa o ascenso, tamén chegar ao playoff con boas sensacións. Sí, a ver, todo o que sexa gañar, pois axuda, pero ahora mismo simplemente pensamos en acabar a Liga regular con 3 puntos máis e a partir de aí, se tuvésemos que encarar un playoff, nos prepararíamos, nos concienciaríamos moi rápido porque é unha das probabilidades que está aí. Primeiro centrados en Viveiro, en gañar o partido e a partir de domingo sobre as 8 ou 9 teremos o desenlace claro e a partir de aí, pois, se sale ben perfecto, disfrutaremos e se non, pois nos prepararemos para o seguinte. E xa a última, o club tomou a decisión de regalar entradas a todo aquel que quixera ir a Viveiro, o equipo non vai volver a estar solo, e supoño que ese tamén é un tirón de ánimo para o grupo. Sí, a xente é sempre o máis importante nos clubs, ou unha das cousas máis importantes, a afición. Sin afición, sin xente detrás que sinte o club, que apoia o club, pois isto non é nada, non? Entonces, bueno, me parece ben e agradecer, bueno, durante todo o ano e neste partido que a todos aqueles que estén aí de forma presencial ou desde a casa celebrando tamén o Obradoiro, pero que seguro nos impulsan ca súa enerxía e ca súas ganas de que isto salga ben, non? E ojalá lle podamos dar unha alegría.